Hola a todo mundo. A ver, ¿alguna vez pensastes que para estar vivo hai que seguir unas regras? Pois sí, e hoxe imos botarlle unha ollada a esa guía de instrucción secreta, un manual un pouco disparatado para ser un ser vivo. Moi ben, imos empezar forte. A ver, que poden ter en común un cogomelo e un elefante? A primeira vista, pois nada, non? Un é así pequenino no chan do bosque e o outro, é un elefante, ocupa bastante máis. Pero, e se vos conto que no fondo son do mesmo equipo, que xogan coas mesmas regras? Pois aí está a cousa. A resposta é que os dous seguen a mesma guía de instrucción secreta. Sí, como escoitades, hai unha especie de club da vida, e para entrar hai que seguir unas normas. E hoxe imos desvelar ese manual, imos ver todos os segredos para entender que narices significa estar vivo. Vale, primeiro de todo, onde pasa todo isto? Pois necesitamos un bo escenario, e resulta que o noso planeta, a Terra, é o sitio perfecto. É como unha casa de luxo con wifi gratis para a vida. A ver, é que a Terra é un sitio VIP, de verdade. Está a distancia xusta do Sol, nin moita calor nin moito frío, o puntiño exacto. Logo ten unha atmósfera que funciona como un escudo protector, como a dun superhéroe. E o mellor de todo, ten auga líquida, que é fundamental. Mais as estacións, os días, as noites, que é a suite de 5 estrelas do sistema solar. Entón, xa temos o sitio. Ahora, cales son as regras para entrar neste club da vida? Pois son tres. Tres reglas de ouro. E ollo, que as ten que cumplir todo o mundo, dende a bacteria máis pequena ata a balea máis grande, sen excepcións. E aquí as temos, as famosas tres funcións vitais: nutrición, relación e reproducción. Son como as tres pantallas que hai que pasar sí ou sí nun videoxogo para gañar, a base de todo. Primeira misión: nutrición. Isto é fácil de entender. É a hora da comida. Todos os seres vivos necesitan recargar as pilas, conseguir enerxía e materiais para seguir funcionando. É como cando hai que merendar para ter forza e saír xogar, pois o mesmo, pero para todo. Segunda misión, relación. Que é isto? Pois basicamente non ser un pasmarote, é decatarse do que pasa ao redor e reaccionar. Se empeza a chover, que facemos? Pois collemos un paraguas, non? Ou se unha planta ve que non lle dá o sol, busca a luz. Trátase diso, de interactuar co mundo. E a terceira e última regra de ouro, a reproducción. A cousa é senxela. Hai que asegurarse de que o equipo non desapareza, de que a especie continúe. Entón, os seres vivos fan, pois máis seres vivos. Crean descendentes para pasarlle a testemunha á seguinte xeración, e que a festa non pare. Moi ben, xa temos as regras. Pero, de que estamos feitos? Se a vida fose un castelo de Lego, cal sería a peza máis pequena e importante? Pois chegou o momento de facer o unboxing da unidade mínima da vida, a célula. Pois sí, tal cal, todo o que está vivo, todo está feito de células. Son, literalmente, os ladrillos da vida. As peces de Lego coas que se construe todo, dende unha formiga ata unha árbore xigante. A peza base é sempre a mesma, a célula. Claro que non todas as pezas de Lego son iguais. Pasa o mesmo coas células. Temos, digamos, o modelo básico, que son as células procariotas. Son super sinxelas, o seu ADN anda por aí solto, como nas bacterias. E logo está o modelo Pro, as eucariotas. Estas já son outra historia. Moito máis complexas, máis organizadas, co seu ADN ben gardadiño nun núcleo e cunha chea de compartimentos que fan cousas distintas. E ollo que, dentro deste modelo Pro, temos como dúas edicións especiais. Por un lado, a célula vexetal. Esta ten unha parede dura por fora, que a fai ríxida, como unha armadura, e ten cloroplastos, que son como mini paneis solares para fabricar a súa comida. E logo está a célula animal, a nosa, que non ten esa parede, por iso é máis flexible. E claro, non temos cloroplastos. Xa nos gustaría poder tomar o sol para comer, non? Falando de fabricar comida, imos volver un momento á nutrición. Como recargan as pilas os seres vivos? Porque claro, non todos o fan igual. Vexamos os dous métodos principais. Pois temos dous equipos. Primeiro, os autótrofos. Estes son os chefs do planeta. As plantas, por exemplo. Non necesitan ir ao supermercado. Eles mesmos fabrican a súa comida coa luz do sol. Uns cracks. E logo estamos os heterótrofos. Nós somos os que sempre andamos pedindo comida a domicilio. Temos que comer a outros seres vivos para conseguir enerxía. Animais, fungos, todos nese equipo. Claro, con tantísimos seres vivos diferentes no planeta, como organizamos todo este lío? Sería un caos. Menos mal que existe a taxonomía.
A taxonomía é como a bibliotecaria do mundo vivo, a que se encarga de poñerlle unha etiqueta a todo e colocar cada cousa no seu sitio. E como o fai? Pois usando un sistema de caixóns, un dentro do outro, como esas bonecas rusas. Empezamos polo caixón máis grande, que é o reino, e dentro dese metemos outro máis pequeno, o filo. E dentro a clase, a orde, e así ata chegar ao caixón máis pequeno e específico de todos, que é a especie. De máis geral a máis concreto. Para que se entenda mellor, imos ver o noso propio exemplo. Cal é o noso enderezo biolóxico? Pois sería así. Vivimos no reino animal, na rúa dos cordados, no edificio dos mamíferos, no piso dos primates, na porta dos homínidos, ata chegar ao noso nome e apelidos. Xénero Homo, especie Sapiens. Así, cando a ciencia di Homo sapiens, todo o mundo sabe exactamente a quen se refire. Non hai perda. Entón, despois de todo este repaso, queda unha pregunta no aire. Se todos formamos parte do mismo club da vida, se todos seguimos estas reglas, dende o cogomelo até o elefante, a que especie pertencemos nós? Cal é a nosa etiqueta final nesa biblioteca da vida? E aí o temos, xa o vimos antes, non? A pesar de que parecemos moi distintos, no fondo todos os seres vivos xogamos o mesmo. Agora sí que se pode dicir que coñecemos as regras do xogo, o manual completo para ser un ser vivo, como un auténtico Homo sapiens. Xa está, examen aprobado.